Que tal, saúdos? Noticia desta tarde, el Nosa poderá continuar coa súa actividade ata que se resolva o expediente que está en marcha. En cuestión de segundos ampliamos. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Polo menos ata o mes de outubro, el Nosa poderá continuar coa súa actividade. Será daquela cando se resolva o expediente que está en marcha. Así o confirmaron esta mesma tarde dende a subdelegación do Goberno en Pontevedra. Todo parece indicar que a resolución será negativa, pero queda agardar a resolución do Consello do Estado. A subdelegada do Goberno en Pontevedra foi clara nesta xornada ante a situación del Nosa e do Goberno Central. Antes de nada, Larriba quixo explicar que estamos ante un expediente de caducidade por instancias judiciais da Audiencia Nacional por incumprimento da lei. ¿Cuál es la razón de que la Administración del Estado sea condenada por la Audiencia Nacional a iniciar un expediente de caducidad al margen de la conclusión de la concesión en julio de 2018? La causa es la transmisión de la concesión sin autorización del Ministerio de su paquete accionarial, lo cual equivale en la práctica a la transmisión de la concesión. Y eso incumple flagrantemente la vigente Lei de Costas. Un expediente que agardan poder resolver dende o Estado o seu Consello canto antes. Larriba deixou claro que ante a lei o Consello do Estado é o único que pode resolver e solventar esta situación. Decir que algunas cosas yo quiero que queden claras y que ustedes las transmitan a la ciudadanía. Está en marcha un procedimiento de caducidad iniciado en ejecución de una sentencia. Según la normativa vigente, mientras no se resuelva este procedimiento, el Nosa permanecerá con actividad. Es lo que marca la ley. Otra cosa sería actuar al margen de la ley. El Gobierno está interesado en resolver este asunto cuanto antes y lo está agilizando. La idea es que el Consejo de Estado, que es el organismo que tiene que dictar el último informe, lo haga a la mayor brevedad. Ata que se resolva esta situación, cuestión de días ou semanas, el Nosa poderá continuar coa súa actividade. En ningún caso, el hecho de que el Nosa pueda seguir unos días o unas semanas le atribuye ningún derecho ni privilegio y no significa un posicionamiento del Gobierno en absoluto a favor de su permanencia. Los informes emitidos por el Ministerio son favorables a la caducidad y, por lo tanto, lo lógico es pensar que el Nosa se irá de la actual ubicación que tiene en la ría de Pontevedra. Todo parece indicar que a resolución do expediente, o igual que o da Avogacía do Estado e da Administración Provincial de Costas, será negativa ante esta prórroga e o peche será igualmente inminente nas vindeiras semanas por lei. O Estado terá de todos os xeitos ata o mes de outubro para resolver este expediente. A conselleira de Infraestructuras non entende por que Pontevedra non asistiu á reunión desta mañá sobre o transporte metropolitano. Etel Vázquez dixo que este plan está técnicamente estudado e comprobado. A conselleira anunciou que sen Pontevedra o resto dos 11 concellos adheridos a este plan non se poderían beneficiar do servizo. A conselleira de Infraestructuras fixo un balance positivo da reunión mantida esta mañá cos 10 concellos vencellados á área de Pontevedra en relación ao transporte metropolitano para esta zona. Etel Vázquez dixo que a única nota discordante da xornada a puxo o Concello de Pontevedra, que non asistiu a este encontro, algo que xa o anunciarán ante os medios e tamén lle comunicou o propio alcalde por teléfono á propia conselleira. Vázquez lembrou que se tivo un trato preferente con Pontevedra, por iso non entende a ausencia nesta xornada.
explicamos que non era así, trasladaba tamén dúbidas con respecto á súa obriga legal do transporte urbano, informamos e trasladamos que a normativa é clara sobre a súa implantación do transporte urbano, tamén tiña dúbidas sobre o funcionamento deste plan que é único en toda Galicia, o plan de transporte metropolitano é un único plan en toda Galicia, informamos e, polo tanto, non hai dúbidas de que estamos a falar dun plan de que técnicamente está testado, non pode haber ningunha dúbida técnica sobre un plan que leva funcionando máis de 9 anos en Galicia, en moitísimos concellos de diferentes cores políticos. O 99% dos concellos queren entrar no transporte metropolitano. Segundo a conselleira, técnicamente non hai dúbidas do funcionamento do transporte metropolitano. Por esta razón, agarda poder chegar a un bo entendemento co Concello de Pontevedra. De non ser así, este plan, do que se beneficiarían 11 concellos, todos conformes co mesmo, non podría comezar a funcionar con data do 1 de xaneiro. E, polo tanto, é necesario e imprescindible que se inclúa Pontevedra para que, pois os mozos de Pontevedra, os menos de 19 anos, podan utilizar esta tarxeta e podan facer os desplazamentos de xeito gratuito ao hospital e incluso ás praias, e, fomentar o transporte público, incluso, contribuir a evitar atascos e a utilización do vehículo privado. É necesario e imprescindible que Pontevedra este no plan de transporte metropolitano para que se poda implantar. Eu lamento que non estivera o Concello de Pontevedra, en calquera caso eu trasladolle esa cuestión ao propio Concello de Pontevedra, que explique os motivos da súa ausencia, e o que sí podo decir, o Concello de Pontevedra, o alcalde chamou no día de onte para decir que non asistía. En calquera caso, creo que debe ser o propio Concello, que quen explique os motivos da ausencia. Trátase dun plan, segundo a conselleira, que aporta enormes beneficios á área de Pontevedra e á súa cidadanía. Un plan social de transporte que permite ventaxas importantes, descontos de ata o 70%, se utiliza esa tarxeta metropolitana con 900 euros de descontos anuais a quen utilice esta tarxeta, que incluso é máis barato o billete se estamos a falar dun usuario recorrente con máis de 40 viaxes, que incluso é máis barato se estamos a falar dunha familia numerosa, incluso é gratuito coa tarxeta Xente Nova para os menores de 19 anos. Un plan que, dende logo, en cifras, que temos exemplos claros. Un veciño de Cotobade que quera acudir ao Hospital de Montecelo, pois, por exemplo, a día de hoxe paga máis de 4 euros, coa tarxeta metropolitana pois pagaría 0,86 céntimos. A conselleira agarda que se limen as asperezas e poder chegar a bo porto, xunto co Concello de Pontevedra, en relación ao transporte metropolitano nesta zona. Dende a oposición municipal criticaron duramente a ausencia do Concello de Pontevedra nesa reunión sobre o transporte metropolitano. Dende o PSOE e o PP consideran que as cousas hai que falalas. Segundo din, non asistir a unha reunión non é o camiño a seguir. Ambas formacións agardan que as negociacións entre o Goberno galego e o Concello de Pontevedra cheguen a bo porto polo ben da cidadanía. Nós, como partido, creemos que non asistir a unha reunión onde estás convocado é un erro enorme. Se hai que decir as cousas, hai que decirlas nas reunións, non na prensa, nin por carta, nin por teléfono. Hai que ir ás reunións e que quede constancia de que o plantexamento que se está facendo por parte da Xunta, ao mellor, non é o máis adecuado. O feito de non ir á reunión parece non só unha falta de respeto hacia outras administracións, sino unha forma de intentar escurrir o bulto e incluso de poñerse en unha posición de víctima que non entendemos moi ben, porque aquí as víctimas de isto son os ciudadanos de Pontevedra. Entón non entendo como tamén se ese fora o motivo, que non o sei, pero digo aquí, de que un concello que ten máis de 70 millóns de presuposto, pois pouco máis do 0,4% aplicalo ao transporte, donde se vai a beneficiar moitísimo, sobre todo aos xóvenes, pero ás persoas en general, e ao comercio de Pontevedra, pois non entendo como isto non se pode, que eu, a parte máis negativa que escoitei hoxe aquí, que ao mellor, pois por este motivo, non estaría en marcha a partir do 1 de xaneiro do ano 19, que é o que todos, máis ou menos, tiñamos previstos, e temos os convenios, os borradores aprobados. Por iso digo que
de 12, 11 a favor e un en contra, que sea o que nos limita a todos, pois a verdade é que tal. Eu espero e coido, eu creo que o alcalde de Pontevedra é unha persona inteligente e ao final acabará por votar para diante e non poñer traba neste asunto tan importante para todos os ciudadanos da comarca e sobre todo polo alcalde por da capital de provincia, que é a capital de todos nós. Bueno, para Pontecadelas é importante o mantenimento rural e que os veciños dos concellos do interior pois podan fijar población e ter mellores servicios é importante. No obstante, bueno, que nos pedimos na reunión é que tanto Pontevedra como a Xunta pois fagan un esforzo e intenten chegar a un acordo porque beneficia a Pontevedra e a 11 concellos máis. Entonces, bueno, esperamos responsabilidade política e altura de miras por ambas partes. Nova modificación á ordenanza de veladores de Pontevedra. Nesta ocasión trátase dunha ampliación de horario nesta época estival ata o 2 de setembro. Unha modificación que ampliará en media hora ata as 2 da mañá as terrazas de luns a xoves e media hora máis ata as 2:30 de venres a domingo e vésperas de festivo. Un cambio apoiado e consensuado con todos os sectores implicados. A ordenanza de veladores estáse a cumprir de maneira positiva no Concello de Pontevedra. Nesta xornada, dende o Concello presentaron unha modificación puntual desta ordenanza. Tratase da ampliación dos horarios das terrazas nesta época estival. Sobre esta ampliación, ampliamos agora media hora máis de luns a xoves, é dicir, horario sería até as 2 da mañá, e de venres a domingo e víspera de feirado, ampliamos sobre esa media hora outra media hora máis. Polo tanto, estaríamos dicindo que de venres a domingo e nas vísperas de feirado estaríamos falando dun límite de colocación dos veladores nas rúas até as 2:30. Unha ampliación que se desenvolverá ata o 2 de setembro e que conta co apoio e consenso de todos os sectores implicados, veciños, comerciantes e hostaleiros. E nada, decir que para nós é un gusto chegar a un acordo con que estemos todos de acordo. Tamén decir que non o dixo Anabel que isto vai a durar hasta o día 2 de setembro, vale? Por que o facemos así? Porque, despois tamén temos que compaxinar outros, empezamos nenos ás escolas e todo isto, entonces, digamos que vai digamos, no tempo limitado. Dende a Asociación dos Hostaleiros da cidade agradecen a colaboración do Concello e sensibilidade por parte dos veciños de Pontevedra para aprobar esta ampliación de horarios no verán. Nos sentimos satisfechos que os veciños colaboren con nosotros, que non molestemos e que nos deixen traballar, sobre todo nesta época que é cando realmente podemos sacar maior rendimento aos negocios. Así que xa o saben, dende xa e ata o 2 de setembro as terrazas poderán desfrutar de media hora máis de servizo pola noite ata as 2 da mañá de luns a xoves e ata as 2:30 de venres a domingos e vésperas de festivos. O recurso interposto pola empresa Carpa Servicios debido á adxudicación do contrato das piscinas de Campolongo paraliza durante 2 meses ese proceso. Se o tribunal fallase a favor da empresa reclamante, o Concello podería recorrer ao contencioso administrativo. O concelleiro restou importancia a este proceso do que dixo que é habitual, posto que non ten ningún custo económico. Digamos, o resultado desa reclamación evidentemente non se pode saber, digamos, sempre cabe a opción de que a empresa que non lle dan a razón ou o Concello poida recurrir ao Tribunal Contencioso Administrativo. Quer dizer, isto non pecha a vía xurisdiccional, senón que é un recurso especial en materia de contratación e que foi establecido xa hai tempo e que habitualmente as empresas recurren a él. Por que recurren a él? Pois por unha cuestión moi simple, non ten coste económico. Isto, insisto, non é un recurso contencioso administrativo a usanza que podría paralizar 3, 4, 5, 10 anos. Non, isto é un recurso por causas tasadas en materia contractual e que en 2 meses, se non contestaron, continúa a tramitación ordinaria igual. É dicir, só paraliza por un máximo de 2 meses. Os socialistas de Pontevedra consideran urxente substituír o actual planeamento urbanístico da cidade. Así o demandou a deputada María Pierres, quen considera que non renovar o Pexón é un sinal claro do esgotamento que amosa o modelo urbano da cidade.
Dende o PSOE de Pontevedra e dende o PSDG teñen claro que a capital de provincia precisa e necesita un novo pexón que se actualice e poña en valor e en igualdade de condicións a todos os veciños da cidade. A falla por un lado de adaptación ás sucesivas leis do solo, non só a actual do ano 2016, senón incluso a Lei de Ordenación do Territorio do ano 2002, que ven a provocar situacións, por un lado, de total inseguridade xurídica, tamén de falla de defensa do patrimonio natural e etnográfico e unha grave carencia de solo disponible nos núcleos rurais, o que está a provocar, ademais, un trasvase de poboación dende aos núcleos aos centros da cidade, non? Dende o PSOE teñen claro que o non actualizar nin renovar o pexón da cidade, Pontevedra se está alonxando dun crecemento ordenado e necesario para a capital de provincia. Nada xustifica que nos últimos anos se teña defendido o modelo da improvisación por riba da planificación ordenada para Pontevedra. Nos creemos que asumiron a alcaldía con leva das respostas ás problemáticas presentes, pero tamén ás futuras dunha cidade. E cando un pilota un proxecto de cidade sabe que ten que facelo moitas veces compartindo a vía con outros e con outras, e ás veces sufriránse retencións, ás veces haberá desvíos provisionais e incluso terá que cederse o paso e as incorporacións doutros e doutras. E desde o Partido Socialista, hoxe, neste caso, non estamos nin sequera a cuestionar os cambios de dirección que se teñan tomado, senón o parón consciente na tramitación do planeamento municipal. María Pierre sinalou esta mañá que os pontevedreses precisan unha maior responsabilidade política tanto por parte do Concello como da Xunta de Galicia. Nos lle pedimos, polo tanto, ao Goberno que amplíe a mirada, que mire máis alá dos muros desa aldea gala coa que lle gusta asemellarse e que proxecte a cidade do presente, pero pensando tamén na do futuro. Que abandone a estrategia do parcheo e do tuneado, pois pouco efecto teñen nun plan que xa nin sequera ten motor para tirar para adiante. Pontevedra precisa, polo tanto, un pexón que devolva o dereito a vivir nunha cidade que non sexa exclusiva duns e dunhas poucas, as persoas que viven no entorno máis privilexiado do centro, senón con oportunidades e repostas para todas e para todos. Dende o PSOE agardan que esta renovación do novo pexón chegue canto antes polo ben dos veciños de Pontevedra. Ence vén de anunciar melloras nos seus resultados ambientais. Durante os 6 primeiros meses do ano, tal e como informan dende a papeleira, melloraron estes datos respecto dos límites fixados na súa autorización ambiental integrada. Segundo a pasteira, a evolución deste dato consolida os avances que a fábrica de Lourizán veu realizando na calidade do seu efluente final. A dirección da industria da celulosa deixa claro que os indicadores ambientais sitúan a factoría a vanguarda do seu sector no mundo en desempeño ambiental. Unha fábrica que na actualidade conta con modelos de xestión ambiental máis avanzados, un sistema integrado de xestión de acordo a normas ISO e certificado por AENOR. E unha cousa máis antes de ir coa ollada de Giraldez, os empresarios de Pontevedra deronse cita onte a noite en Sanxenxo. A EMPE reuniu na localidade a boa parte dos seus asociados nun after work que serviu para crear lazos entre empresas e tamén vínculos entre os propios empresarios. Neste mundo no que a humanidade corre máis que o tempo, hai veces nas que toca facer un alto no camiño. Iso foi o que fixo onte a noite a Asociación de Empresarios da Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra. A organización escolleu a Sala Nauta de Sanxenxo para celebrar o seu segundo afterwork, o que dura un xamón. Con estes afterwork o que pretendemos é romper esa dinámica e que poñamos cara a eses contactos que temos, contactos que podemos facer aquí físicamente, interrelacionarnos dunha forma directa. En total puxeronse cara uns 100 emprendedores. O afterwork serviu para que todos eles falasen dun xeito distendido da súa actividade. Ademais, a EMPE apostou por customizala un chisco. Nos, lógicamente, puxémoslle os matices, os apelidos nosos, non? Pois que si a duración que a levamos ao que dure o xamón, esperemos que bueno, seguramente dura pouco, pero ampliaremos a relación da tarde, non? Ademais, durante o evento, o colectivo introduce factores segredos. A empresa sorpresa da noite foi Náutica Paco de Sanxenxo, unha institución dende a EMPE dentro do sector turístico da localidade. Outro dos pratos fortes é a intervención dun xornalista, onde foi a quenda de Manuel Javois. O concepto de afterwork, a verdade é que non o manexo moi ben. Sempre me sonou a título dun deses pubs que se atopan por aí como en plan para tomar la copa despois do traballo,
pódese trasladar a esta escena. A terceira edición do Afterwork será en setembro nas instalacións da Autoridade Portuaria de Marín. Pinturas Alborada ofrécelles a Ollada de Giraldez. Saúdos, quedan tan só unas horas para que neste venres 29 de xullo remate a presenza del Nosa entre nós. Realmente non será inmediata a desaparición da fábrica cloreira, senón que terán que pasar probablemente aínda unos cuantos meses máis para que se produza a descontaminación e o desmantelamento total das súas instalacións. É consecuencia de unha coalición de circunstancias que enseguida paso a analizar. Pero o que importa hoxe, especialmente dende a perspectiva do Goberno Municipal de Pontevedra, é que poderíamos estar ante o principio do fin de todo o asentamento industrial de Lourizán. Claro, esa é a opinión do Goberno do BNG, non é a opinión actual ni do Goberno de Galicia nin do Goberno de España, aínda que a oportunidade podería ter existido. Hoxe hai medio século da presencia destas dúas fábricas neste asentamento de Lourizán, pero os seus camiños hai tempo que se separaron e dividiron como as súas estrategias empresariais. Ence soubo negociar e acadou con un goberno de Mariano Rajoy do Partido Popular unha prórroga de 65 anos máis. El Nosa non foi quen, probablemente porque a súa propiedade é estranxeira, concretamente portuguesa, e non atinaron a enderezar as súas negociacións. Ademais, déronse un cúmulo de circunstancias: a prohibición da Unión Europea de fabricar con mercurio, a perda da autorización ambiental integrada, a chamada licencia verde por unha resolución do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, e o máis importante de todo, a belixerante oposición do Goberno Municipal de Pontevedra, que acadou política e xurídicamente máis resultados que as negociacións que el Nosa mantiña coa Xunta de Galicia o co Goberno Central. Bondalti, o máximo accionista portugués de El Nosa, non xogou limpo cos seus traballadores. Empregounos como mascarón de proa contra as administracións, particularmente contra o Concello de Pontevedra, durante todo este tempo, na idea de que mantería a súa presenza e os postos de traballo. A realidade é ben diferente. Dende hai tempo, cambiou os seus plans e mercou unha factoría en Torrelavega onde investirá 55 millóns de euros en nova tecnoloxía, xustamente a que nunca pensou en meter aquí, en Lourizán. Que triste final para os traballadores e que triste final para unha aventura empresarial que durou entre nós 50 anos. A boa nova, evidentemente, é que recuperaremos parte deses terreos de Lourizán gañados ao mar. Boas noites. Pinturas Alborada. Dale color a tu vida. Hoxe comezou en Pontevedra unha nova edición de Paseantes, un ciclo de música en directo por diferentes prazas da cidade. Ao longo desta xornada de mañá a sábado poderán atoparse con grupos da cidade ofrecendo o seu mellor directo. Hoxe despedímonos con Dani Moure, que este mediodía realizou a súa posta en escena na Praza de San Xosé. Con eles dicimosles adeus, pase unha boa fin de semana e lembren que volvemos o luns a partir das 9:30 aquí en Canal Rías Baixas. Can I love a woman?